Hai xa 5 anos que Eva Afonso, veciña do Grove, converteuse nunha vítima de violencia machista. En decembro de 2018 foi tiroteada polo seu exmarido. Agora dá un paso á fronte para denunciar as lagoas do sistema que debe protexela. Levo un mes de decembro bastante negro. Desde o 28 de diciembro hasta o 11 de xaneiro, o sea, onte, a persona que me agrediu a min, que intentou matarme no 2018, estuvo separado do dispositivo que o ten controlado, non superon onde está, estuvo un paradeiro desconocido 15 días. A angustia comezaba o 28 de decembro. Eva recibía unha chamada do centro de control Cometa para notificarlle que o seu agresor separarase do dispositivo GPS que debe manter monitorizados os seus movementos. Totalmente desprotexida. Eu salgo da casa ás 6:30, quen me dice a min que non me vou encontrar a porta da miña casa no portal ou de diante, ou ao salir do meu traballo, ou cando regrese a casa. 15 días de verdadeiro terror porque podía encontrarme nas escaleiras, na calle, paranoia. Eva denuncia que esta situación non foi trasladada ao xulgado de Ourense ata despois de Reis. A pesares dos intentos da Policía Nacional e da Garda Civil por localizar o agresor, non foi ata onte cando volveu estar controlado cos seus dispositivos. Estuvo sin saber onde estaba. Un señor que está cunha orden de alonxamento, que intentou matarme no 2018, que está en liberdade provisional, que ten prohibido ter isto sin batería. Pensei que, dado toda a gravedade desto, que o meterían, pois, se farían algunha, bueno, pois, algunha medida. Pois non, levárono para casa outra vez, meterono na casa. O sea, está outra vez na súa casa. Entón, hoxe a tarde dalle por volver facer o mismo e volveu facer. Pero o calvario desta veciña do Grove non remata aquí. 5 anos despois de ser agredida, aínda non hai data para o xuízo. O seu agresor está en liberdade provisional dende finais de 2020. Lo notifican para que vaya al juzgado, no va. Tiene que hacer una declaración, no va. Y no pasa nada. Tiene que ir a testificar, no va, no comparece. Tiene que ir a firmar todas las semanas, no va y no pasa nada. Tienen que darle una notificación de que está procesado, no va y no pasa nada. Y con esta coña llevo desde el 5 de diciembre de 2018, aún no he tenido juicio y este señor está en la calle y la que está en la cárcel soy yo. Farta reclama que se tomen medidas verdadeiramente eficaces para garantir a seguridade das vítimas e asegura que non poderá vivir tranquila ata que o seu agresor estea en prisión. Por la ansiedad y el miedo que estoy pasando y la angustia, porque es lo único que yo me veo. O que venga aquí y me acabe lo que empezó el día del 5. Tengo que hacerlo ya, aparte de por mí, para que otras no pasen lo que estoy pasando yo. ¿Vale? Que eso es lo que yo quiero, para que resuelvan esto. Denuncia que incluso tras a incomparecencia do agresor no xulgado o pasado mes de novembro foi emitida unha orde de busca e captura contra el, algo que asegura non tivo ningunha repercusión. Por iso, síntese indefensa ante o home que a disparou na cabeza en decembro de 2018.